Estamos con Manolo Antelo. Se nos podes un poquinho comentar a filosofía do documento. O documento pois, é un elemento para contribuir a que o proxecto do nacionalismo sexa un proxecto que busque hexemonía social para gobernar, para transformar o país, para buscar cada vez máis apoios, abrir a organización, máis militantes, que entre máis sociedade, e, polo tanto, é un chamado á reflexión ao respecto á situación na que estamos vivindo, que é unha situación complicada, complexa, de unha tendencia á caída de apoios electorais, tamén sociais, e, nese sentido, a nosa responsabilidade como persoas militantes do BNG, que acabamos de ser dun proceso electoral onde obtuvemos o respaldo da sociedade, do noso Concello, pois contribuir a aportar solucións para resolver este problema que ten o nacionalismo galego na vida, non?